Bon día a todos. Comenzamos xa que logo a primeira sesión con dúas ponencias. A primeira que a continuación de Antón Bamonde e a segunda de Jacques Senard, o coñecido museólogo suizo que nos acompaña en esta sesión. Como realmente xa foron distribuídos uns currículums breves, pero suficientemente expresivos de cada un dos ponentes, eu só, lógicamente, para que eses 3 cuartos de hora que esteñen previstos cada un dos intervinientes os podan aproveitar o mellor posible, só farei dúas pinceladas de cada un deles, e advertir nada máis que as dúas exposicións van a ser seguidas e, polo tanto, non haberá preguntas nesta fase para deixar para o debate de despois das 12 do mediodía digamos, as intervencións, cuestións, preguntas ou plantexamentos que cada un dos presentes queda establecer cos dous ponentes desta mañá. Temos hoxe, digamos, a sorte de contar con dúas persoas, en este caso, con Antón Bamonde, que pola súa actividade e especialidade intelectual, o campo do pensamento, o campo do ensaio, pois nos pode abrir moito a mente ás xentes dos mundos dos museos para, de alguma maneira, sair fora do noso ámbito, do noso espacio, e, lógicamente, reflexionar dunha maneira máis aberta e máis crítica sobre a realidade coa que operamos de forma cotiá. Antón Bamonde é unha figura ben coñecida, unha figura, digamos, que asume con valentía e sin ningún tipo de reserva o debate, asume a crítica, asume moitas veces a provocación e, sobre todo, plantexa, digamos, que en este mundo no que vivimos hoxe en día, basicamente non existen feitos, senón que existen interpretación deses feitos. E, de alguma maneira, que esas interpretacións provocan consensos ou provocan discrepancias ou disensos. É enormemente importante este enfoque porque, de alguna maneira, a práctica museolóxica e a reflexión teórica do profesor Senard coincide en boa medida coas reflexións que desde outro campo moi distinto desenvolve Antón Bamonde, autor dunha serie de libros, autor, digamos, polemista e ensaísta no mundo, no xornalismo diario, e que a min, personalmente, das súas obras, interesanme todas, pero basicamente unha que é a derrota de Galicia, donde de alguma maneira fai unha reflexión sobre a conxuntura, o momento que vive este país nos últimos 25, 30 anos, e que de alguma maneira esas reflexións son moi fecundas, enormemente interesantes, para reflexionar a xente que operamos co patrimonio cultural dos museos, si consideramos que o patrimonio cultural, digamos, estar ligado aos temas da identidade e da memoria e que os museos son espacios para operar con esa memoria e con esa identidade. Por lo tanto, sin máis dilación, paso a palabra ao profesor Bamonde, Antón Bamonde, para que nos plantexe a súa ponencia. Bos días a todos. Moitas gracias a Xosé Carlos Sierra pola amable presentación. Moitas gracias a Carlos García Martínez e a María Xosé Fernández Cerviños, ao Museo do Pobo Galego e ao Consello Galego de Museos por convidarme, e tamén ao Consello Galego de Cultura por acollernos, non só pola oportunidade de estar aquí, senón tamén pola de obrigarme a poñer un pouco de orde na miña cabeza, que é sede de tantas ignorancias e perplexidades, sobre o asunto que nos ocupa. Son, como acaso saiban, un lego nesta reunión de museos. Síntome, pois, como un nadador que se mergulla en aguas descoñecidas, non sen atrevemento. Como nunha certa fotografía de Bari Caramés, lánzome a un fondo transparente do que emerxen burbullas, pero a visión está desenfocada.
mergúllome con maior temor aínda se considero que tamén neste ámbito, como en tantos outros, segundo creo, non sabemos onde estamos nin a onde imos. Pero tal vez este ignoramos é, por puro paradoxo, a primeira idea que deberíamos intentar xustificar. Para iso, usarei unha afirmación apodíctica que escoitei non hai moito tempo o historiador de arte Juan Antonio Ramírez, lamentablemente fallecido. Yo no sé qué cosa es el arte contemporáneo, ni conozco a ningún artista, crítico o galerista que sepa en qué consiste. Y si dice que lo sabe, miente. Foi unha declaración que estimei moito, porque adoro as frases redondas e simples que, a vez, encerran unha sabiduría depurada pola reflexión de moitos anos, como non podía ser outro caso, dun historiador de arte tan notable como foi Juan Antonio Ramírez. E así é, dende o Ready Made de Duchamp, dos que nos separan xa casi 100 anos, Duchamp creou os primeiros Ready Made en 1915, caeu un certo sentido do que era arte. Ao principio, a forza disolvente que entraba ao principio co que podían ser construídos eses ready-made non se fixo tan clara. Ao fin e ao cabo, a vanguardia estética acompañante da idea de progreso seguiu rexendo ata o período comprendido entre os anos 60 e 80 do noso século. Moitos sinalaron a obra de Warhol, que enlazaban da cultura pop coas imaxes do dadaísmo, como o punto de non retorno. Dende as latas de sopas Campbell ou a caixa brillo, fíxose patente que a arte traspasara a última fronteira. Como indica Arthur Danto, crítico que hai que tomar en si mesmo como un síntoma, a arte é agora unha especificación da historia da filosofía. O que lle dá valor a unha obra non é o seu carácter aurático, ou único, ou os seus valores artesanais, ou a beleza que dispoñan, ou calquera outro criterio co que a arte se tiña construído ou definido a si mesma. Xa non Giotto ou Duccio, nin tan siquiera Usura, como denunciaban nos seus cantos de Rapán. Agora, o concepto é o que marca a nosa época na arte. Iso, aínda que sospeitemos da connivencia entre a usura do concepto e a usura pura e dura. Ao fin e ao cabo, as obras de arte son hoxe un dos ámbitos máis seguros, aparentemente, dos mercados de valores. Robert Hughes ten escrito páxinas moi sagaces sobre a complicada relación entre arte e capitalismo nas últimas décadas. En todo caso, hai que aceptar o que o territorio da arte ten de síntoma. A obsolescencia da vanguarda correu parella o que Lyotard, xa hai unhas décadas, chamou a caída dos grandes relatos. Ao tempo en que decaía a ilusión revolucionaria, o proxecto utópico, ou o máis modesto programa ilustrado, a ilusión dun mundo racional éticamente conformado, foise abrindo paso a noción do museo imaginario. Unha expresión que, como seguramente saberán, se debe originalmente a André Malraux. Unha máscara africana, unha pintura de Piero Francesca, unha escultura de Cánova ou unha creación de Francis Bacon, por non falar dun arado, unha moto Vespa ou un episodio de Bob Esponxa, sitúanse, en tanto que artefactos artísticos ou máis ampliamente culturais, na mesma posición en relación ao intérprete. Este, a súa vez, colócase na posición dunha especie de turista virtual nos múltiples pasados da humanidade. Mais ou menos como aquel Yankee na corte do rei Arturo, de Mark Twain, unha das primeiras novelas nas que unha hipotética máquina do tempo facía ver as súas posibilidades. Tamén un museo é unha potencial máquina do tempo. E viaxando nesa máquina, todos os acontecementos están igualmente cerca de Deus, para usar a bella metáfora dun historiador alemán. Así que, en definitiva, unha vez que xa non hai criterio para decidir o progreso nas artes, o que queda é a totalidade do pasado, non só da arte, senón, en definitiva, da experiencia humana, como arca ou mostrador do que entresacar a vontade aquilo que en cada momento pode marcarnos ou axudar a configurar a experiencia presente. Pero iso non só desde buxa obra, senón tamén os seus límites e o seu sentido. Cai o sentido da verdade. E, por tanto, a arte se configura como acontecemento hermenéutico, para dicilo na linguaxe de Bátimo. Pero, que pasa entón co museo na época posmoderna ou como que iramos denominar aquela época na que ese límite foi cruzado? Ao final, os museos públicos foron creados en grande medida baixo a concepción revolucionaria
e ilustrada, segundo a cal as vellas coleccións privadas atesouradas por un puñado de ricos debían ser mostradas con fins educativos a unha poboación que se presumía ávida de refinar a súa mente e o seu gusto. O ascenso dos museos públicos tivo lugar nese século XIX para revestir a forma dun centro de aprendizaxe acerca da arte, da historia natural ou da cultura material. Os museos eran un lugar no que podían contemplarse os vellos osos do pasado e tal vez eran tamén a súa tumba. Que sucede co museo na época en que xa non sabemos que é museable ou non, dado que non sabemos que é arte ou non? Que sucede cando os criterios para decidir o que ha de ser mostrado son máis lixeiros e evanescentes, máis líquidos? Ao caer os marcos estables que conformaron a modernidade, nos vemos confrontados a ver os museos como unha experiencia, un suceso hermenéutico que ten que xustificar en cada caso o seu programa, a súa iniciativa e a súa validez. Derrubadas as xerarquías, o público democrático é o suxeito dunha transvaloración. Xa non se sabe que está en riba e que clase de cousa está abaixo, que é bo e que é malo. O público está estupefacto e confuso, tal vez, pero sabe xa que non está obrigado a visitar os museos con aquela sagrada unción que era a norma nas clases cultas no pasado. Non faltan, dende logo, os que abogan polo retorno, por secuestrar os museos das grandes masas, por restituir a aura de experiencia no museo, pero non sole ser esa, sen dúbida, a dirección da corrente. Como resultado, o museo vese obrigado a formar un continuum coa experiencia conformada polos medios da cultura de masas ou a librar o combate por impugnación deses marcos mentais. Pode o museo ser conformista, entre aspas, ou crítico, entre aspas. Pode militar entre os apocalípticos ou entre os integrados, pero xa non está salvo no empirio. O público arroga o seu dereito a xulgar e rara vez o director do museo, o responsable das coleccións, ten valor, como no título da peza teatral de Peter Handke, para insultar ao público. Polo demais, Internet, a nova Alexandría, permite o acceso máis ou menos universal a unha amplia gama de información, entretemento e cultura. Aquí nos volvemos a topar cun dos paradoxos da democratización cultural. Todo está accesible na rede, pero poucos poden, de feito, beneficiarse desa capacidade. Cantas mentes posúen esquemas mentais que lles permitan estar en condicións de procesar esa enorme amalgama que procede a Internet? Esta pregunta nos mostra o perigo dunha excesiva compracencia coa rede. En realidade, hai motivos para pensar que podemos estar regresando a unha nova Idade Media, a un mundo de feudo rivalizando entre sí, dirixido por grupos extremadamente restringidos, e a unha enorme fenda cultural entre unha élite hiperreducida, de alta cultura no estilo do século XIX, que forma parte da corte deses novos feudais, culta pero pobre, e amplias maiorías coa mente forxada nos programas educativos da administración e a cultura de masa sentimental, subproducto romántico da Revolución Democrática aliada ás novas tecnoloxías. E referirse a isto é case referirse á historia do cine. Sexa como for, a cultura secuencial, lineal, propia da lectura reflexiva e ordenada, característica da era Gutenberg, está sendo rapidamente desplazada pola nova cultura mosaico de Internet, na que a simultaneidade destrue a orde xerárquica. Todo cae baixo o novo paradigma post-ilustrado no que o alto e o baixo se mesturan e confunden, sen liñas de forza definidas nin xerarquías. En última instancia, estamos ante unha transformación de época. Ao desaparecer o tempo lineal ligado ao progreso como modulación do xerárquico e progresista, imponse a lógica do acontecemento. A cultura mosaico se entrelaza con ese tempo presente no que vivimos suspendidos, como se fora nunha variante laica da eternidade vivida como un nunc instans. Gostaria de facer aquí unha breve parada no meu discurso para referir unha pequena anécdota. Eu estes días acabei de ler un libro que se chama 1913, un año hace 100 años, que é un libro moi interesante porque narra a atmósfera cultural de principios do século XX. En realidad, a principios do século XX é cando se produce xa
a primeira crisis da Ilustración, porque o ambiente xeneral era de caos, en realidad se entrevía que era un mundo que podía estar cerca das ruínas. E, en gran medida, a arte do momento, pois os Peter Klee, os Mondrian, etc., pois non deixaban de ter na súa intención o crear un arte que fose cristalino e que fose, por así decir, unha salvación dese atmósfera ou dese presentimento do caos, que despois se confirmou isto coa Primeira Guerra, non? E o mesmo podría dicirse de Gropius e da Bauhaus. Bueno, en este libro, que se chama así, 1913, un año hace 100 años, o autor dá conta de Aaron Hanning, creo que se chama, o periodista británico, escribiu un libro que se chamaba La Gran Ilusión, donde decía que era imposible que sucedese unha guerra, porque había novos medios de comunicación, o teléfono, e porque os países estaban agora enormemente entrelazados a través dos modernos medios de transporte e porque máis os intereses das élites dos diferentes países pois tiñan negocios comuns. Esa predicción que, ao decir do autor do libro, pois foi moi popular, foi un bestseller en aquel momento, pois naturalmente foi publicado en 1911, tuvo reedicións e todavía en 1913, un ano antes do desastre, pois ocupaba boa parte, ao parecer, da atmósfera cultural alemana. Eu a veces me pregunto, cando eu era un pouco máis novo, cando eu acababa o meu instituto e era un rapaz progresista, etc., pois compartía a opinión, que me parece que en aquel momento era general, de que as cousas pois, podían estar cheas de conflictos e problemas, pero que, ao final, era bastante claro cal era a dirección da historia. Sin embargo, me parece un rasgo moi peculiar do momento presente a opacidade. É dicir, o feito de que creo que moi poucos arriscarían a facer unha prognose acerca de cal pode ser o estado do mundo dentro de 10, 20 ou 30 anos. Esa crisis dos anos 20 podría reduplicarse, por certo, facer unha mención á crisis das vanguardas, os anos 60, 80, etc., e a súa sustitución, pois, bueno, pois, por este pluralismo, digamos, da arte contemporánea e, tal vez, facer unha referencia a que relación ten a situación da arte contemporánea e de outros produtos, digamos, espirituais, co contexto histórico de crise na que estamos, na que non sabemos, non somos capaces, non é que o proxecto ilustrado fora derrumbado, si que non temos a menor noción, nin nos arriscaríamos, creo, ninguén, a facer unha prognose acerca do futuro. E me gustaría saber se dentro de 100 anos o historiador da cultura, o historiador da arte, o historiador puro e duro, que dirá da nosa época. É dicir, que se estamos antes dunha nova fase de evolución e progreso, etc., ou se estamos antes de circunstancias outra vez máis catastróficas, pero, sin embargo, con atmósfera que xa non é aquela tan tenebrista, digamos, ou caótica de principios do século XX, senón con esta peculiar forma de alegría e de presentismo que é tan característica do presente e que, sin dúbida alguma, ten que ver moito pois, co feito de que os medios de comunicación de masas pois, difunden, digamos, un modelo de civilización que incide moito, o consumo, en este presentismo, en este estar, o que decía no texto, como suspendidos ou colgados. Me permito tamén facer establecendo un pequeno corte, porque tal vez é un orden de discurso diferente, pero digamos que a veces se pensa en Internet ou na propia época presente como unha época que efectivamente é unha época de colapso do tempo e do espacio, é dicir, onde o orden lineal do progreso digamos, é como se fose comprimido en algo parecido ao que os teólogos medievales chamaban o presente eterno, non? O nunc estans. Como se estiveran suspendidos nun extraño tempo, isto que presenta, creo eu, máis incertidumes das que pode aparecer. Bueno, feita esta pequena intervalo, continuo. Esta
é a gran transformación, esta transformación na constelación da época, que vale non só para os museos de arte, senón para todos aqueles etnográficos, tecnolóxicos, industriais, etc., que conforman o amplio campo das institucións museísticas. O seu programa se ve cuestionado por unha época que se presume sen fundamento e que, tendo a ilusión de recrearse a si mesma a cada intre, vive, de facto, nunha extraña sorte de suspensión. É certo que os museos non están en crise, ao contrario. Cada vez aumenta o número de visitantes ás salas e a curiosidade se expande por territorios antes ignorados. Ao tempo, moitos museos incorporan técnicas de marketing e da cultura emocional para facer visitar aos visitantes unha experiencia. Os museos son hoxe unha parte importante do sector terciario e facilitan a propagación do turismo, que é, obviamente, un dos grandes negocios mundiales, e senón que non lo digan a nós en este momento. Sin embargo, se miramos máis alá, é posible registrar unha certa crise das súas formas programáticas debido ao cambio de paradigma mencionado. Iso obriga a reformulalos. Nunha sociedade pluralista na que o que os museos coleccionan e como fan, e na que o que exhiben e como fan son materias de crecente discusión, os museos han de tornarse centros de controversia, para usar a magnífica expresión de Wheeler Boyd. Os museos teñen que involucrarse nas crecentes discusións acerca das novas tecnoloxías, as novas correntes estéticas e as novas interpretacións do pasado e do presente. O seu papel como lugares da memoria e da identidade está ligado a esta conciencia acerca do modo en que han de involucrarse na sociedade. Supoño que algo así como un liberalismo multicultural tería que ser o seu fundamento filosófico. Debido á caída das grandes visións que narraban a historia da humanidade máis ou menos ao estilo da idea hegeliana, como o despregamento na historia dun suxeto activo que pouco a pouco alcanzaba a súa propia identidade a través do conflicto e a reconciliación, os museos non poden hoxe máis que tomar nota do pluralismo das imaxes do mundo e intervir no espacio público non verticalmente, como mestre que dá unha lección canónica e magistral aos seus alumnos, senón horizontalmente, intervindo nos debates e nas batallas da opinión que teñen lugar no espazo público. E ben, que hai de Galicia? A súa problemática inscripción na modernidade é clara. Déixenme ler agora, ao respecto, un pequeno artigo que publiquei hai un par de anos e que reivindicaba a creación dun Museo de Arte Galega. Decía, un dos museos máis importantes de Galicia, e sin dúbida o máis desprezado, é o Carlos Maside, situado nun edificio anexo ás cerámicas do Castro, en Sada. Nese museo pode atoparse unha pequena representación do que foi a arte moderna galega dende a terceira década do século XX ata os anos 70. Son poucos os visitantes que o frecuentan, pero que non fai atópase no Santa Santorum de tradición da vanguarda entre nós. Ese edificio, el mismo unha versión do espírito do constructivismo soviético máis ben que da Bauhaus alemana, mostra que a modernidade non pasou de longo ante nós. Se as institucións públicas, e en especial a Consellería de Cultura, non fosen tantas veces rexentada por iletrados, esa colección tería que constituir un acicate para a creación dun Museo Galego de Arte Moderna. É unha vergonza que aínda non exista un museo público no que poda verse a arte galega. Castelao, Maside, Arturo Souto, Huici, Maruja Mallo, Granel, Fernández Mazas. A colección enteira do Museo de Sada está formada por nomes indispensables. Sobre todo o do Luis Xoane, de quen se cumpriron no momento da publicación do artigo o 100 aniversario do seu nacimento. Certamente, a colección dun Museo Galego de Arte Moderna tería que partir dun instante anterior, tal vez de Pérez Villamil, ou máis tarde da xeración do Ente, aqueles pintores, Ovidio Murguía, Parada Fustel, Joaquín Mamonde, na estela do realismo, mortos todos eles como se fora unha consigna de tuberculose. E, por suposto, teria que incluir os movimentos posteriores, dende Raimundo Patiño ou o Grupo Atlántica aos nosos días, a xeración de Leiro ou Lamazares. A fotografía de Casado ou Pinto, Savari Caramés e Manuel Vilariño teria que ter así o seu lugar, o mismo que escultores como a Sorei ou Manol Paz. Que non existe ese museo mostras claras os débiles fíos da nosa travesía pola modernidade. Canto hai entre nós de simulacro e efecto de superficie. En Galicia existen 3 centros de arte contemporáneo, pero o público non ten oportunidade de contemplar
o que constitúe a súa propia tradición inmediata. Moito ten que ver niso unha provinciana asunción dunha moda a de xerar contedores o tuntún sin saber por qué e para qué. O concellal ignaro e procaz se añade a falta dun público incapaz de valorar o seu propio pasado cando merece. O peor é que, en ausencia dunha verdadeira asimilación, o que impera é unha versión moderna daquel folclorismo que precisamente os máis valiosos daqueles mestres querían derogar dunha vez por todas. Dado que non sempre o pisto pode ser Pirosmani ou Boltanski, é frecuente, para gravar as cousas, que un acuda a un centro de arte contemporáneo para sentir que o que ali se expón sona a tópico manido, como se se tratase dunha lenguaxe con código xa envellecido. A cousa empeora todavía se lle reclaman como se fose un alumno de primeiro de carreira que adopte unha actitud gnóstica, de culto a gracións triviais que se publicitan con frases bombásticas. O único que non lle queda nese caso é pensar que tal vez iso sexa a contribución da arte á nosa autoconciencia, mostrarnos que os deuses se retiraron e que xa non hai nada que poda ser posto no seu lugar. Tal vez esa sexa a gran intuición, a última pirotecnia dun nihilismo que deixou atrás o seu carácter tráxico para debir banalización multiplicada por infinitos canais. Aínda que a cultura tornouse a última religión laica, unha vez que a religión propiamente dita entrou en barrena e que as ideoloxías no que tuveron de religións sustitutivas foron desaparecendo prácticamente do mapa, de onde podría vir a definición dos fins e valores últimos dunha sociedade senón da reflexividade presente en novelas e ensaios? De onde, senón da promesa de Bonheur ou dos monstruos que produce o soño da razón e que están presentes nunhas poucas obras de arte do noso tempo? O certo é que o ámbito das artes decantouse no sentido dunha desorientación que é tal vez o signo do noso tempo. Sin embargo, a creación dun Museo Galego de Arte Moderna nos retrotraería a un momento anterior, no que os signos aínda podían ser interpretados. E esos signos siguen estando aí, dispoñibles para contribuir á formación dunha conciencia cívica que compense as paixóns baleiras do momento. Quen se sitúe frente aos escadros, esculturas e fotografías poderá topar o tecido co que se formou o país, tal e como foi elaborado por un puñado de artistas conscientes de que estaban rompendo cunha linguaxe que xa non servía para expresar as inquedanzas dun país que quería recoñecerse a sí mesmo con outros rostros e outra luz. Ata aquí o artículo. Que a creación dese museo non este a orde do día mostra, sin dúbida, que no combate pola comunidade imaginada, Galicia leva perdendo moito tempo baixo os embates da visión reduccionista do centralismo, sin dúbida alguna, pero tamén baixo o peso da súa escasa resistencia a esa visión externa por parte dos propios galegos. Tamén me parece grave que, ata onde sei, ninguén teña concebido unha rede integrada dos museos galegos que permitiera ao público a lectura comprensiva do pasado da comunidade, dende a cultura castrexa até hoxe. A riqueza de variedade dos museos e dos seus fondos, dende o Castro de Viladonga, o Museo de Ribadavia, até esa pequena Cámara das Maravillas, que é o Museo de Pontevedra, permitiríanos, sen dúbida. Pero poderíamos tamén xirar a mirada noutra dirección, a da organización da controversia sobre os aspectos maiores da nosa contemporaneidade. Intentarei, a este respecto, construir un pequeno argumento. Na opinión do antropólogo Xerardo Pereiro, os museos etnográficos galegos transmiten 5 autoimaxes: ruralismo, atraso tecnolóxico, esencialismo, estatismo e masculinismo, incorporando para Galicia os criterios antropolóxicos de, entre outros, James Clifford. Deixando a marxe a injustiza que iso poda representar para o labor de algúns deses museos, non pode negarse que esas imaxes de Galicia aínda perduran no espacio público e no que podemos chamar inconsciente colectivo. En realidade, Galicia vive atrapada polo seu pasado. A orixe rural, mediata ou inmediata, de boa parte da poboación marca como un estigma. Sigue marcando. Aínda hoxe, esa procedencia queima como un ferro ardendo e determina boa parte das conductas registradas. Se queremos dicilo na forma convencional, a identidade galega está atravesada por unha mala relación con esa vida campestre, nada beata,
que é vivida como fonte de todas as miserias das que hai que desprenderse. De nada valería citarlle aos nosos urbanistas de primeira ou segunda xeración as églogas de Virgilio, os escritos de Kapuscinski ou os poemas de Díaz Castro, que estará dedicado ao Día das Letras Galegas do ano próximo. A deprecación do pasado rural é unha marca identitaria característica do noso presente urbano e que alcanza mesmo os segmentos de clase media ou clase media alta que xamais tiveron a menor relación personal xamais co campo. Pero o feito constatable de que hai 50 anos as hortas se compaxinaban cos edificios, mesmo na Coruña ou Vigo, deita a sombra da sospeita sobre o carácter de verdadeiras cidades desas urbes. Este é un tema non menor da identidade urbana galega, que necesita vivir a ruptura e non a continuidade co seu entorno. A modernización rara vez se interpreta como unha aposta ao día dos trazos do país, senón máis ben dunha forma mimética, como a obriga dun contraste. Iso fai que o que poderíamos denominar as invariantes antropolóxicas do galego, dende o sentido do humor ata a lexendaria práctica do dobre sentido, se estean perdendo ao ollos vista, con ganancia das invariantes sureñas estendidas especialmente a través da televisión. En todo caso, vale para unha parte dos galegos aquel dictum que establece que é típico dos países atrasados o entusiasmo polo hipermoderno. Un trazo que compartimos co resto de España, como é fácil de observar, se xulga o lavado de cara, pero non de fondo que viveu nas últimas décadas, é este. Hai moitos anos que, lendo as memorias de Paco Nieva, chamoume a atención a aguda observación do falecido autor teatral de que, a vista da final transformación que vivira España, unha de dúas. Ou España non era tan franquista na dictadura, ou non é hoxe tan demócrata. Era unha pista de algo. Sen embargo, a min pareceme moito máis representativo da Galicia contemporánea o que poderíamos denominar espírito dos suburbios. En efecto, Galicia non ten apenas cidades consolidadas no seu carácter urbano. As disquisicións sobre que cidade galega é máis cidade tal vez non ten grande valor. Tal vez se trata de bagatelas para perder o tempo. Pero con elas poderíamos ensarillar boa parte da maneira en que se conforma a conciencia pública de Galicia, que está máis volcada sobre o local que sobre o nacional galego, é dicir, sobre a maneira en que podría ser ensamblada a vida da comunidade dun modo proveitoso e cooperativo. De feito, un tema que podría ser proposto para un centro etnográfico local, non virado só para o pasado, podría ser este: as identidades urbanas na Galicia contemporánea. Sexa cal for o pano de fondo que hoxe goberna as mentes dos galegos, está máis cerca de semellarse ao que poida caracterizar a vida de suburbio, a transición entre dúas formas de vida, as conductas híbridas e oportunistas, unha certa desorientación nos obxectivos, que da visión estable, estoica, fatalista, dependente dos ciclos da natureza que conforma, segundo o tópico, a vida rural. Este dato aínda non está enteiramente metabolizado, dada a pertinacia da tradición estrábica que vía Galicia só dende os ollos da súa determinación rural. É certo que non se entende unha parte da mentalidade do país se se ignora a súa vontade de negación dun pasado rural e o desexo de substituílo polos signos da modernidade. En negrilla. Pero ese extremismo impideu-nos entender as diferentes culturas urbanas que marcaron o país. Mirar a xente que pasa pola rúa nunha cidade como Vigo podería facernos propoñer outro tema etnográfico posible, tal vez sorprendente. A componente cani e choni nas cidades da Galicia de hoxe. O público saberá que cani é a variante masculina de choni. O que outra vez nos levaría a facer consideracións máis xerais sobre o cambio social en España na súa totalidade e sobre a decadencia da cultura da clase obreira tradicional. Entendo que unha posible interpretación do fenómeno choni podría ser enunciada así. Como poden elaborar a súa experiencia aqueles segmentos sociais que abandonaron a cultura tradicional en todas as súas formas, os signos externos, pero tamén a mentalidade de fondo, dun xeito brusco e, ao mesmo tempo, carecen doutros marcos para unha elaboración das súas novas formas de vida que non sexan os fornecidos polos estilemas da cultura de masas? Estamos nunha divisoria brusca entre dous mundos da vida, que non é fácil asimilar, e como é natural, a tendencia máis espontánea é a dunha adaptación asintótica ao que parecen os novos a priori urbanos,
basicamente decididos polos medios de masas e despois interiorizados creativamente polas clases populares. Neste punto, podría resoar a vía pregunta de Humberto Eco. Pode o público facerlle mal á televisión? Que viña a cuestionar as teorías unidireccionais sobre a influencia dos medios de comunicación e afirmaba que, lonxe de ser o público unha masa amorfa e pasiva, tendía a modificar os estímulos que recibía dos medios, establecendo unha especie de feedback ou retroalimentación que modificaba, a súa vez, os parámetros dos medios. Gustaríame referirme agora a un libro de certo éxito en Gran Bretaña que tive a oportunidade de ler recentemente. O seu título é Chaps, a demonización da clase obreira. E o seu autor é Owen Jones, un dos referentes dunha certa esquerda inglesa. A tese abunda nun tema clásico dos estudos sociais, a presunta desaparición da clase obreira, un caso verdadeiramente sorprendente a estudar por Sherlock Holmes. Dende logo, non cabe dúbida de que nunha das súas formas históricas, a da clase obreira industrial, agrupada en grandes concentracións fabris, minas, fábricas de autos, etc., vivindo en comunidades que lle daban un sentimento de pertenza e cunha conciencia moderada en grande parte pola cultura laborista, o proletariado case que desapareceu. Sen embargo, Jones denuncia a interesada tese segundo a cal todos formaríamos parte das clases medias. A clase obreira teria desaparecido e todos viviríamos en esta era feliz de capitalismo de emprendedores donde a pobreza virtualmente teria desaparecido. E os socos de traballo da nosa clase obreira, tal e como Owen Jones os describe, serían, por exemplo, os teleoperadores, 1 millón en Gran Bretaña, o equivalente ao número de mineiros que había na Gran Bretaña antes de que Thatcher dese a gran batalla contra esa industria, os empregados no sector de distribución comercial, supermercados, hostelería, etc., tamén moi numerosos, e, en xeral, todos aqueles que viven con salarios baixos, horarios longos, e que apenas si teñen control algún sobre o seu traballo. É unha clase obreira que, a diferencia tradicional, está fragmentada e apenas si ten elementos de agregación, e moito menos aínda unha cultura política que lle consistencia, como foi o caso no pasado, porque as culturas políticas en Europa están prácticamente todas, pois a cultura política da esquerda en Toscana, en fin, é un fenómeno europeo. Na opinión de Jones, esa nova clase obreira está demonizada en parte provocando a súa identificación cos chaps, o equivalente británico de canis e chonis, e xerando unha enorme estigmatización que naturalmente favorece a boa conciencia dos instalados que se creen formar parte da clase media. É unha operación tal vez non tan diferente da contraposición entre rural, urbano, moderno, paleto, etc., tan característico das últimas décadas en Galicia. A bella estigmatización viría a sumárselle esta outra, producto da diferenciación social e de clases e do derrube da fantasía neófita de que o espazo urbano disolvería as diferenzas estigmatizadoras. Sería moi interesante organizar o debate nun país que viviu tantos cambios tan rápido acerca da pugna entre aquelas imaxes etnográficas ás que se refire Xerardo Pereiro e esas novas autoimaxes que proceden en grande medida da cultura de masas interiorizada polos novos urbanitas. Esa sería unha maneira de instalarse na controversia contemporánea, como, me temo, han de facer os museos aquí e en Pequín. Moitas gracias pola súa atención.